The fuck is who the fuck is who. Como lembras o teu primeiro encontro con Fraga Iribarne? Bueno, pois o meu primeiro encontro persoal con Fraga Iribarne prodúcese no ano 1989, cando me piden que me presente ás eleccións autonómicas na lista do Partido Popular, nas que Fraga pois, vai como candidato á presidencia da Xunta. Entón, o meu primeiro contacto personal é aquí na Estrada. Aquí temos un acto, digamos, de campaña, e aquí o conocín personalmente, e, por suposto, pois, levei unha moi boa impresión desa primeira xuntanza que tivemos. E logo, a partir de aí, pois, cada vez estuve máis preto del durante os anos que estuve aquí. Ti como definirías a Fraga desde o punto de vista persoal? É dicir, ti és alguén que tivo trato realmente con él, non? Máis alá, digamos, do laboral, entre aspas. Vamos a ver, Fraga era un home dunha enorme solvencia intelectual que, lógicamente, pois, se apreciaba. E non só que apreciáramos todos, senón que el tamén a puña de manifesto, cada veces pois lle daba unha imaxe como de distante, como de un home prepotente, etc., cousa que non se corresponde para nada ca realidade, polo menos ca realidade que eu coñecín cando o tratei. Un home próximo, un home que na curta distancia pois era un placer estar con el, falar con el, era un home que falaba, sabía de todo, e entón eu tuve a oportunidade de comer, de cear con el moitas veces, porque cando tiñamos así algunha cousa, pois sempre me convocaba pois a un xantar, a unha cea, para falar, e era un placer. Aí, pois, aí nas distancias cortas, un home próximo, un home que, como digo, sabía de todo, e que era un placer, pois, estar con el. E de que falabades nesa distancia curta, fora dos temas, digamos, políticos? Pois falábase de todo. El encantáballe sobre todo a historia, e sobre todo a historia recente, non? Entón, pois, contoume episodios de que el había vivido, incluso algunha anécdota da súa etapa con Franco. Recordo, por exemplo, unha delas, que dice que nunha ocasión estaban no Consello de Ministros, entón era cando se estaba debatendo o concordato, e había dificultades. Entón, Franco pregúntalle ao ministro de Educación, que era o tema, dicelle: ministro, como va el tema del concordato? E entón o ministro dille: pues, mire, creo que las cosas están bien, está ahora mismo en Roma el secretario general, el señor Sacristán, y yo creo que la cosa está resuelta. Franco contestalle: me parece demasiado tema para un sacristán. Bueno, en fin, cousas así, anécdotas que quedan, pois... Pero, bueno, un home realmente próximo e co que realmente se estaba moi a gusto. Ese é o recordo que teño. E no político, creo que é un terreo máis complicado definir a Fraga no político, non? Bueno, eu coñecín a Fraga aquí, digamos, persoalmente, el, cando chega a Galicia, ten as ideas moi claras. É dicir, el ven a Galicia para quedarse. E, por suposto, a súa única prioridade política é Galicia. Entón, os que estamos ao seu lado sabémoslo perfectamente. É dicir, el ten claro de que o desenvolvemento económico de Galicia, o desenvolvemento estatutario, digamos, a mellora da administración, son elementos básicos dun goberno de Galicia, e, lógicamente, iso meteo dentro das súas prioridades, e a todos nos encarga que estemos, pendentes desos temas. Bueno, eu como conselleiro que era da administración local, tocoume todo o tema de... El preocupáballe moito que en un mismo territorio houbera 4 administracións sin unha coordinación perfecta. Había deputacións, concellos, administración central e administración autonómica. E iso preocupáballe moito, sobre todo, daquelas que os concellos estabanse producindo segregacións, etc. E entonces, bueno, aí fixamos unha lei de administración local que tratou de poñer fin a todo isto. El preocupáballe moito,
a coordinación das administracións, por eso presentou aquel proxecto de administración única, que estaba basado pois nas tesis da Unión Europea, é dicir, de que a administración máis próxima pois fora a que realmente se encargara de administrar, en este caso pois a Xunta de Galicia e os concellos. Ele plantexaba que houvese unha transferencia de competencias aos concellos, que entón os concellos galegos tiñan aproximadamente o 14 ou 15% do gasto, ele pretendía que chegaran hasta o 20%. E todo iso pois avanzouse, e sobre todo avanzouse na modernización económica de Galicia, que era outro dos seus grandes temas. Tiñamos un sector primario, a agricultura e pesca, moi subdesenvolvido, con moitísima poboación en ese sector, e, sin embargo, unha industria pois con moi pouco desenvolvida. E aí pois tamén el puxo toda a carne no asador. Eu recordo aquela visita a Madrid a Felipe González e aos 6 ministros en un mesmo día, en donde plantexaba, por unha banda, hai que o illamento de Galicia, autovías, etc., e logo o desenvolvemento económico a través desa modificación das estruturas productivas que, lógicamente, deron o seu froito. E era un europeísta? Era un europeísta total, sí, sin lugar a dúbida. Era un europeísta e, ademais, el plantexaba, no caso de España, que as comunidades autónomas tivesen máis competencias nas decisións que tomaba a Unión Europea, sobre todo cando esas decisións afectaban a competencias propias da comunidade autónoma. Entón, el plantexou que as comunidades autónomas participasen nesas negociacións que se levaban a cabo a nivel europeo, cando, como era o caso de pesca, por exemplo, para Galicia, cando se trataran desos temas. Cousa que naquel entre non se conseguiu, pero que hoxe é unha realidade. Eu recordo tamén outra anécdota que nun congreso en Madrid presentei por indicación del unha emenda na que se pedía que a comunidade autónoma estuvese presente en Europa, nas negociacións en Europa, etc. E entón en Madrid non estaba moi de acordo. Entón eu dixenlle, se vostede ten medo, non se preocupe que vou eu defender eso a Madrid. Sí. E ao final, que non defendeu? E ao final defendino eu, por suposto, defendino eu, e chegouse a un acordo, unha transacción, e chegouse a un acordo, e efectivamente, pois aí quedou decidido que tivesen as comunidades autónomas participación en esas decisións. E así acontece hoxe. Sí. O que pasa que, estamos falando de alguén que teña unha trayectoria na dictadura. Sí. Gustaríame falar un pouco de eso, porque ti obviamente eres un demócrata e ademais estabas, digamos, nun equipo de persoas que colaborades con el de boas a primeira, que erades galeguistas, non? Vos definíades como galeguistas, estades de alguna maneira cubrindo ese bello espazo do galeguismo conservador. Como foi para vos? Digamos, houve algún tipo de dilema persoal, político, de colaborar con alguén que viña dunha forma tan marcadamente da dictadura? Mira, vamos a ver, efectivamente, él había sido ministro con a dictadura franquista, pero tamén é certo que había sido, digamos, o ministro da apertura. Había sido ministro da apertura. Él había aprobado, o seu ministerio había presentado e aprobado a lei de, a famosa lei de prensa e imprenta. Él había tido moito que ver na apertura, sobre todo de cara ao turismo, con aquilo de Galicia, España é diferente, etc. E, sobre todo, había algo que, para min era enormemente positivo, que foi cando o caso Matesa. O caso Matesa, un caso que tuvera moita trascendencia, en donde, había habido desvío de fondos públicos, etc. E no Consello de Ministros plantexábase que ese tema non se dera publicidade, el negouse, entón el fixo público que estaba pasando eso,
facendo referencia ás persoas que lógicamente estaban allí metidas no tema, eso costoulle o ministerio. Eso quere dicir que Fraga era un home con conviccións, claramente. E, bueno, efectivamente, estuvo no franquismo, pero despois de estar no franquismo na democracia, Felipe González dixo, por exemplo, que era un home que lle cabía o Estado na cabeza nunha ocasión, e dixo noutra ocasión que era un dos políticos, dos grandes políticos do século XX. E iso, lógicamente, cando ven, nós xa tiñamos claro iso. E cando realmente xa estamos en contacto con el, vemos que el é tan galeguista como nós, tan galeguista como nós. El chega aquí, e como digo, el ven para Galicia para quedarse e para centrarse no goberno de Galicia. E no goberno de Galicia desde unha posición claramente autonomista e claramente galeguista. Eso sí, un galeguismo integrador, non era un galeguismo, digamos, disgregador, un galeguismo de enfrentamento, era un galeguismo integrador, pero galeguismo, é dicir, Galicia por riba de todo. En España e en Europa, pero Galicia por riba de todo. E esa era a súa posición que nos compartíamos perfectamente, por eso non tivemos absolutamente ningún problema con él. Que foi, digamos, antes? Que el ven sendo tan galeguista ou aprende canda vos ese galeguismo integrador e esa forma de facer política, digamos, pensando exclusivamente en Galicia, case nacionalista? Sí, eu cuido que se dan as dúas circunstancias. Efectivamente, el cando chega aquí, hai unha frase, o día que toma posesión, que para min é importante. El di, dame a impresión de que toda a miña vida interior foi unha preparación para este momento. Entón, el, en ese momento, está dicindo, chego a Galicia e Galicia é o meu obxectivo. E logo, lógicamente, a través da política, a través dos distintos posicionamentos, eu cuido que el vai se adaptando aos postulados e aos posicionamentos que nós temos como galeguistas desde aquí, perfectamente, absolutamente sin ningún problema, hasta tal punto que cando el chega a Galicia existe unha coalición galega que tiña aínda representación no Parlamento, esa coalición galega na primeira legislatura de Fraga intégrase no Partido Popular. Si Fraga en ese momento dera imaxen de non galeguista, etc., esa integración non se houbera producido. Logo, Fraga era un home que chega aquí e ten unha preocupación grande pola nosa cultura, pola nosa lingua, polo noso dereito civil propio, etc., hasta tal punto que, ele é un galego falante. E aquí tamén teño unha anécdota. Recordo unha ocasión que ven aquí a Galicia o presidente do Consello Xeral da Avogacía Española, entón eu digo a Fraga que está aquí, que vou a cear con ele, vou eu tamén, fomos a cear os tres, e entón, falando, unha conversa moi agradable durante toda a cea, e Fraga, cando se dirixía a min, falábame en galego. É dicir, estábamos falando en castelán, lógicamente, pero cando se dirixía a min, falábame en galego. Entón, claro, Gai Montalvo, que era entón o presidente, cando xa rematou a cea, díxome, oye, menuda sorpresa, pero Fraga habla en gallego. Sí, Fraga habla en gallego, é dicir, habla en gallego habitualmente, non é que hable cando está en el Parlamento, é que habla en gallego habitualmente, en los consellos de la Xunta, etc. O que a elle sorprendeu moito, pero esa era a realidade, E como entendía el a democracia? Quero dicir, máis alá, digamos, do xogo político, non? E do control case politolóxico, non? Da democracia. Claro, é certo que el chega aquí despois xa dun tempo no Parlamento español, pero donde ao final se brega, non? Realmente coa votación e co pobo é aquí. Vos vistedes con el unha evolución, digamos, nesa forma de pasar da dictadura á democracia, é dicir, ese reformismo de Fraga tiña, digamos, unha percepción discursiva dentro da concepción do día a día, é dicir, foi mudando, foi integrando a ben? Sin lugar a dúbida. El, lógicamente,
había sido ministro na ditadura, pero logo xa levaba un período amplio pois na etapa democrática, non? E, bueno, pois el cando chega aquí, lógicamente, el sabe, é consciente, que teno perfectamente claro, e esa é a súa maneira de pensar, de que a maioría decide e que, lógicamente, pois non hai máis alternativa que o xogo democrático. Bueno, nos non percibimos en este senso pois absolutamente ningún tipo de reticencia. Ele é un demócrata absolutamente convencido cando chega aquí. Temos todos pois del unha idea, quizás, antes de coñecelo personalmente, como de un home pois distante, incluso autoritario, etc. Porque, bueno, hai incluso esa frase que se lle atribúe de "la calle es mía", que hoxe mesmo entramos en internet, poñemos esa frase e dice, se le atribuye a Fraga, pero nadie puede decir dónde la dijo ni cuándo la dijo. Bueno, él sempre negou que hubiera pronunciado esa frase. Pero bueno, eso de alguna maneira, esa frase que estuvo aí, digamos, unha frase pública, pois daba unha imaxe del como dun home autoritario. La calle es mía, é dicir, aquí el que mando en la calle soy yo e tal. Ben, desde logo, eu esa digamos, esa actitude nunca a vin en el aquí en Galicia, nunca, desde que o coñecí, en fin, creo que eso non se axustaba a súa maneira de ser con independencia, bueno, pois de que nos seus discursos, etc., pois era un home de ideas claras e tamén, pois, bueno, daba a imaxe de certa intransixencia. Sí, sobre todo nese pronto, non? Que tiña, ese mansenio, non? Exactamente. Pero, bueno, é certo que ese pronto non tiña por que ser atribuído ás formas políticas, non ás formas persoais, non? Sí, máis persoais, sí. Ti fuches conselleiro de Xustiza entre o 96 e o 99, e logo entre o 2003 e o 2005, ademais de secretario xeral do Partido Popular de Galicia. Ademais, no momento máis convulso, non? Ti fuches, logo falaremos diso. Como era o día a día con Fraga? É dicir, que facíades? Porque se di que estaba todo o día traballando. Sí, ele estaba todo o día traballando e ademais desde primeira hora da mañán. A min chamábame por teléfono ás 7 da mañán, sí. E sobre todo chamaba, ele ia a prensa antes de ir ao despacho, ele xa levaba a prensa. Entón, cando vía na prensa algunha cousa que podía ser de interés, chamaba por teléfono. Oiga, Balbou, mire isto, vexa isto, tal. E logo, pois, bueno, era un home exixente, pero non era máis exixente cos demais do que era consigo mesmo. É dicir, era un home que estaba dedicado plenamente á tarefa política, por suposto, aos intereses xerais, e así nos exixía a todos os demais que o fixéramos, non? Pero, bueno, despachábamos, tiñamos un despacho semanal persoal con él, en donde, pois, bueno, falábamos de todo, pero sobre todo nos entregaba os papéis de toda a semana, daquelas cousas que nos afectaban, pois nos los iba entregando durante ese despacho. E logo, pois, bueno, sempre moi preocupado, cando eran temas que levábamos na consellería que teñan certo interés, pois sempre moi preocupados de como se iban desenvolvendo, etc. É dicir, un home moi metido no que era acción de goberno. Eso sí, deixaba a cada conselleiro as súas áreas. Incluso, despois dos consellos da Xunta de Galicia, cando se trataban temas que afectaban a unha consellería, era ese conselleiro o que daba a rolda de prensa, o que participaba na rolda de prensa. De aí que, naquela época, os conselleiros tivéramos un nivel de coñecemento público enorme, pasábamos do 70%, é dicir, todo o mundo sabía quenes eran os conselleiros, en que área estaba cada conselleiro, pero era por iso, porque él quería que cada conselleiro estuvera presente nas súas cuestións, ou cando había unha inauguración que afectaba unha consellería. Se ele iba, desde logo, tiña que estar presente o conselleiro do ramo. Del
chegou a construirse un certo mito, non? Senón probablemente nós non estaríamos aquí. Incluso el mesmo chegou a decir non me beatifiquedes, non? El era, creo, moi consciente, non? De que a súa figura ocupaba moito. Pero tanto é así que, eso, pues hai frases que se atribúen, anécdotas, todos temos unha idea de como era persoalmente, non? Algo bastante atípico nunha persoa pública. Pero hai algo de él que ti lembres, que ti consideres, que non se dixo ou que ti percibiras nel, que te chame a atención que non sexa algo coñecido del? Dicir, aínda queda algún lugar para que non saibamos como era Manuel Fraga? Eu cuido que non, eu cuido que hoxe pois está xa prácticamente todo dito, non? Eu xa digo, para min era un home con unha enorme capacidade e, sobre todo, eu destacaría a súa entrega, a absoluta entrega ao servicio público e, ademais, a súa absoluta honestidade. Eu cuido que eso ninguén o puxo en dúda, nin o pon en dúda hoxe. E despois, en fin, ahora mesmo non se me ocurre así nada específico que poida dicir para calificalo, non? É dicir, estaba tan ao servizo do servizo público que realmente chegou a ser el mesmo unha persoa totalmente pública. Totalmente. Ás veces dá a sensación de que non tiña vida privada. Sí, efectivamente. É que eso é, en certo modo, a realidade. El, digamos, a súa vida era o servicio público e, sobre todo, desde que chegou a Galicia, quizás porque é onde eu o percibín dun xeito máis claro, pero para el, digamos, o servicio público estaba por riba de todo. Era un home que, bueno, pues non lle preocupaba en absoluto os temas economía persoal, etc. Eu recordo incluso en algunha ocasión que me mandou que tiña que renovar a licencia de armas de caza, ele gustaba moito a caza, entón, falou, míreme esta e tal. Entonces, bueno, non sei canto costaba, e dixo, pois pague vostede que eu non teño... O sea, eu cuido que el non levaba diñeiro encima nunca. Sí, era unha cousa que eso non lle preocupaba en absoluto. Imos ao 30 de xullo de 1999, unha comida no Vilas, na que Fraga che pide que substitúas a Xosé Cuíña a fronte da Secretaría Xeral do PP. Fraga era boina ou birrete? Vamos a ver, Fraga non entraba nesa calificación, digamos, non era nin boina nin era birrete. El estaba no medio, Vamos a ver, podíase considerar birrete porque efectivamente en ese momento era un galeguista, en ese senso, podíase considerar boina en ese senso, podíase considerar birrete noutro senso, porque era un home doutor, un home con non sei cantas carreiras, cantas oposicións, etc. Pero el era un home que estaba aí posicionado ao servicio de Galicia e que tiña boa relación con uns e con outros claramente, non? Despois, aí, el pídeme que eu asuma a Secretaría Xeral do partido, eu digolle que sí, en fin, dime, pense uns días e tal, non, mire, se vostede considera que isto é así, pois eu, por suposto, conte comigo. E entonces xa inmediatamente me pediu que me fixera cargo da organización dun congreso que se iba a celebrar o mes seguinte. Eu fixeme cargo da organización do congreso e aquí teño outra anécdota. Vin que a organización estaba, digamos, encamiñada para que o remate dese congreso pois houbera, digamos, unha aclamación da candidatura que salira, que iba a salir. Entón, eu plantexei e dixen, mire, don Manuel, eu cuido que deberíamos empezar a deixar dun lado todas das aclamacións, este congreso da Bulguera, e facer realmente un congreso que remate con un medio democrático. Que me plantexa vostede? Pois mire, que ao final haxa unha votación secreta, e entón dixeme, querido amigo, non precisa votación secreta. A semana seguinte, dime, pensei no que me plantexou vostede, vostede sigue pensando o mesmo? Sí, eu sigo pensando o mesmo. Pois moi ben,
vai ser como diga vostede, pero fago responsable do que pase. Efectivamente, houve a votación secreta, o 90%, 98% dos votos a favor da candidatura que ele encabezaba, na que eu era secretario xeral, e foi a primeira vez de que en un congreso pois hai unha votación secreta para elixir o comité executivo. E logo home pois quedou encantado de que se houbera feito así, porque a prensa o destacou, etc. Entón quedou encantado de que fose así. Pero aí xa se percibía que había unha certa disensión ou unha certa dúbida alrededor da sucesión ou aínda non? Non, aí non había ningunha dúbida alrededor da sucesión, sobre todo porque eu cuido que ele en ese intre, primeiro, el tiña claro que ainda iba a estar, en fin, por lo menos hasta rematar a legislatura, e por outra banda, ele houve un momento en que tiña claro que o seu sucesor podía ser Pepe Cuíña, non? E, por tanto, ese cambio na Secretaría Xeral non supuxo ningún cambio no seu pensamento a ese respecto. E, ademais, así mo fixo constar, me dixo, sigo pensando en que Cuíña pode ser o meu sucesor cando eu deixe isto. O sea que... E Galicia era de Boina ou de Birrete? Quen? Galicia. Galicia. Bueno, Galicia, pois, unha parte da Boina e outra parte do Birrete, como é lógico. En fin, agora xa as porcentaxes aí non me atrevo a entrar, non? Pero é evidente que había unha parte da Boina e unha parte do Birrete. Pero tamén habíamos moitos que non éramos ni unha cousa nin outra, porque non creíamos neso. É dicir, as cousas son así. É dicir, eu mesmo, pois, era un galeguista de sempre, galeguista incluso antes de estar na política, pero eu non me consideraba nin da Boina, eu tiña unha relación pois, con uns e con outros sin ningún tipo de problema, non? Eu coido que eso foi, bueno, eso aparece cando en un momento dado pois está Cuíña, como se plantexa Cuíña como sucesor, con el pois un grupo de xente, e por outra banda pois está outra posición que está máis próxima a Romai, en donde, bueno, pois, lles parece que pode haber outra posible candidatura, non? E aí, pois, hai esa separación, pero, bueno, eu coido que non era algo que percibira a población galega, que vira esa diferencia, esa división. Pero coa perspectiva do tempo, claro, obviamente, todo se decantou, non? Cara a un lado. Sí. Penso que era un lado que non cadraba coa vocación galeguista de Manuel Fraga, digamos, visto agora, non? Co paso dos anos. E el percibiu iso, é dicir, el como levou desde o punto de vista persoal, discursivo, intelectual, esa ruptura, porque ti estabas moi preto del, nese momento, ademais ti fuches o mediador en todo isto, tiveches un papel moi difícil, ademais. Sí, por suposto que sí. Mira, vamos a ver, el, o Prestige, digamos, marca un antes e un despois. Entón, como consecuencia do Prestige, pois, dentro do goberno, en un consello da Xunta que se celebra un domingo, non recordo o día, pero, bueno, o domingo a finais do mes de novembro, bueno, en ese consello, pois, hai unha certa división no goberno. Unha parte que plantexan que o goberno galego rompa co goberno de Madrid e, de alguma maneira, asuma a responsabilidade do tema do Prestige, e outra que consideran que debe haber unha posición, digamos, de entendemento entre o goberno galego e o goberno de Madrid. E aí, pois, probablemente estaban representadas as dúas tendencias, tendencia a Boina e tendencia a Birrete por utilizar estas expresiones. Pues chamemos de tendencia galeguista e tendencia centralista, quizáis. Evidentemente. Bien, bueno, en ese intre eu teño a idea, e ademais, lógicamente, con coñecemento de causa, de que Fraga ten pensado nomear a Cuíña vicepresidente. Esa división en ese consello, pois a Fraga afectoulle moi negativamente hasta tal punto que ao salir do consello eu estive con el, entregoume un documento que lle habían dado aí, e cando mo dou, pois
se emocionou. É dicir, dixo, mira, o que acaba de pasar e tal e cual. Bueno, e aí, pois, hai uns problemas que, lóxicamente, pois, acaban co cese de Xosé Cuíña e, bueno, chega a Galicia, pois, Alberto Núñez para sustituir a Cuíña e, bueno, hai uns cambios no goberno porque dúas conselleiras, unha se iba para candidata a alcaldía de Lugo e a outra para candidata a alcaldía de Vigo, que era Manolita e Corina. Bien, pasa iso, veñen as eleccións municipais, prodúcense uns bons resultados nas eleccións municipais aquí en Galicia, hasta tal punto que a min me chaman a Madrid para felicitarme, etcétera, e máis me entregan un recordo que eu teño, un recordo, unha cerámica de Talavera, onde pon o meu nome, etcétera, e pasados uns días, así polo mes de maio, pasados uns meses, polo mes de maio, xa pasadas as eleccións, ou xuño, pasadas as eleccións municipais, un día chama Fraga e díceme que, bueno, que vaya pensando en ser o próximo candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Xa estaba Alberto Núñez na Xunta e estaba Xosé Manuel Barreiro tamén na Xunta. Entón eu digolle que non vou a ser candidato á presidencia da Xunta, que eu tiña claro, e ademais xa yo había dito cando me nomeou secretario xeral. Ben, aos poucos días recibo unha chamada de Moncloa, José María Aznar, para que vaya a comer con él. Bueno, a súa secretaría, lóxicamente. Vou a comer con José María Aznar e con outras persoas, e antes da comida José María Aznar me volva a plantexar que eu sexa o candidato a Xunta de Galicia no ano 2005. Eu lle digo que non, estamos falando do 2003. Eu lle digo que non, lle digo mesmo que lle había dito a Fraga, e logo, aos poucos días, temos un acto en Coruña, porque había tamén nese ano había eleccións europeas, e ao salir do acto, do mitin aquel, pois Fraga pídeme que vaya con el no coche, e me di que, oiga, que vostede lle dixo a Aznar que non algo que lle plantexou e tal, non debía vostede habelo feito, e mire, don Manuel, o que lle dixen que non a Aznar, antes lle dixen a vostede. E dixeme, para vostede xa é a segunda vez que lle dice que non, porque Aznar habíame plantexado que fora director xeral da Garda Civil. Eu era daquelas conselleiro, quedeime aquí e non me fun á dirección xeral da Garda Civil. Bien, entonces aí quedou claro de que eu non iba a ser candidato. Entonces, cando Fraga plantexa nomear vicepresidentes, e nomea vicepresidente Alberto Núñez e a José Manuel Barreiro. E aí, pois, de alguma maneira, xa empeza, digamos, todo o tema da sucesión que finalmente rematou nun congreso que eu presidín, e no que, bueno, pois, democráticamente, Alberto Núñez foi o designado como sucesor de Fraga e logo presidente da Xunta. Sucesor no partido e sucesor na presidencia da Xunta. Así foi a cousa. Digamos a grandes rasgos. Sí. Pero volvemos ao Prestige, porque hai quen di que en realidade Aznar lle aplicou de facto un 155 a Galicia, non? Naquel momento en que as atribucións na materia a que afectaba precisamente o naufraxio do barco deberán ter sido, a toma de decisións deberá ter sido feita aquí en Galicia e foi feita en Madrid. Ese foi o problema, non? Naquel Consello de Goberno. A min gustaríame saber como levou eso Manuel Fraga, desde o punto de vista persoal. Hai quen di, non sei se é certo que dixo a frase, de que el perdera a oportunidade da súa vida co Prestige, non? Que era esa idea de, nun momento de crise importante, tomar as decisións de goberno. Ti como viviches iso? Porque efectivamente, eso que acabas de contar, non? De que incluso el se emociona nese momento en que Cuíña plantexa todo aquel conflicto. El estábase decatando de que desde Madrid estaban facendo a un lado, quitándolle todo o poder. Vamos a ver, el lóxicamente decátase de que, primeiro, é un tema importante, o que está acontecendo aquí, con trascendencia fundamentalmente para Galicia,
porque as costas de Galicia as que estaban, lógicamente, sendo arrasadas polo chapapote, e, bueno, el é consciente de que Galicia ten moito que decir aí. Entón, a raíz de que en ese Consello da Xunta hai esa división, logo no partido tomamos unha decisión. E tomamos unha decisión que fora que o ministro de Economía, Rodrigo Rato, viñese a Galicia e plantexase aquí en Galicia o que iba a pasar. Efectivamente, Rodrigo Rato veu aquí a Galicia, tivemos unha xuntanza moi importante e a continuación recordamos todos que veu José María Aznar, que se reuniu co alcalde da Coruña e que, ademais, fixo público que iba a haber unhas moi importantes inversións en Galicia como consecuencia do Prestige, inversións que, por suposto, se produciron e que fixeron que as consecuencias máis nefastas para Galicia do tema do Prestige, como era todo o que afectaba a pesca, o marisqueo, etc., pois que foran debidamente compensadas a todos os afectados. De tal xeito que, repito, nos concellos que me habían estado máis afectados, que era Fisterra e Muxía, pois o Partido Popular ganou as eleccións neses meses. Iso é porque a xente, entón, aí é cando realmente hai xa unha absoluta concordancia entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central. Faise todo de acordo. Eu recordo que ven Mariano Rajoy a Galicia, eu vou con el, con helicóptero, e vamos vendo toda a costa onde realmente hai os problemas, etcétera, etcétera. A partir de aí, pois todo se fai de común acordo. É certo que, ademais, Fraga, inmediatamente despois de que se produce o cese de Cuíña, pois hai un acto co alcalde de Santiago no Palacio de Congresos, entonces chámame e dime, Palmou, se pode veña a verme, que teño un acto no Palacio de Congresos e despois quero falar con vostede. Entonces, efectivamente, fun ali, estuvemos nun despacho os dous, e díxome, vamos a ver, Palmou, estamos vivindo un momento moi complexo con isto do Prestige, etc. Entón, eu quero que vostede saiba que se realmente o problema son eu, estou disposto a marcharme. E volveu-me a dicir con, emocionado, non? Entón, eu dixo, mire, don Manuel, o problema sería que vostede se fora. Entón, sí que realmente se crearía un problema. Vostede ten que estar aquí, e vostede ten que estar ao frente do Goberno de Galicia, e vostede ten que estar defendendo os intereses de Galicia frente a todo o mundo. E entón, o home quedou moi tranquilo e tal, e así foi, e ao final as cousas foron polo camiño que debían de ir. Cando foi nas eleccións municipais, o mitin que tivemos ali na Costa da Morte, porque eu pedín que o mitin se tivese ali, o mitin foi en Muxía, había algunhas reticencias de que se ali va a haber grandes problemas, pois tivemos ali un mitin, non houve absolutamente ningún problema, e logo viñeron as eleccións e ganáronse. Isto que me contas me leva a eses primeiros días, non? Porque por que se perdeu Fraga neses primeiros días? É dicir, por que fixo el o contrario do que facía sempre? El non compareceu, fixo que non estábamos afeitos, é dicir, non falou para TVG, non montou un operativo de control, non se deu un baño de multitudes, el que era tan de baños de multitudes precisamente para ese contacto coa xente, non? Como escribiu Eiré nunha ocasión que me pareceu moi clarividente aquel artigo, decía, por que Fraga non foi Fraga naqueles primeiros días do Prestige? Vamos a ver, en esos primeiros días, primeiro, o Goberno Central toma a iniciativa, o delegado do Goberno aquí, que era Arsenio Fernández de Mesa, pois, eu cuido que, quizás con pouca delicadeza, pois, saliu nos medios como, plantexándose que este era un problema que afectaba solo ao Goberno Central en canto á súa solución. Fraga, lógicamente, a partir de aí, repito,
sempre con cautela, como el facía as cousas, pero el sabe que Galicia ten que ter o protagonismo que lle corresponde na defensa dos intereses de Galicia, non simplemente por ter protagonismo, sino porque lle correspondía, lle era necesario en ese intre para defender os intereses de Galicia nun tema desta importancia. Por eso, ese acordo de decir, oiga, que veña aquí o ministro de Economía, veu, reuniuse con o comité executivo do partido aquí en Galicia, e a partir de aí, Fraga non se fai absolutamente nada que Fraga non teña coñecemento e incluso, non só que non teña coñecemento, sino incluso que diga, oiga, isto ten que ser deste xeito. E así foi a chegada de Aznar, que foi unha resposta á petición que lle formula Fraga, decir, oiga, que aquí ten que haber recursos que Galicia non ten e que teñen que vir do goberno central. E entonces José María Aznar, presidente do goberno, ven aquí personalmente, entrevistase co alcalde da Coruña, e aí fai público, dice, oiga, o goberno central se vai a volcar en Galicia. Así foi, e así foi. E Fraga realmente quería estar en Nunca Máis? Vamos a ver, Fraga quería estar nunca máis. Mira, cando se anuncia que esa gran manifestación, eu poñome en contacto con Manolo Rivas, que era un pouco o organizador, ele estaba aí en frente de Nunca Máis, e digolle que o Partido Popular, como un partido mayoritario en Galicia, pois quería estar presente en esa manifestación, que era unha manifestación, a frase Nunca Máis, que estábamos completamente de acordo. Entonces Manolo Rivas dime que, bueno, que se pode plantexar problemas, etc. Entonces eu consulto a todos os líderes que nese intre pois estaban ao frente dos partidos que participaban. Falo con Pérez Touriño, falo con Xosé Manuel Beiras, non sei se era xa Xosé Manuel Beiras daquelas o secretario xeral do PSOE ou era o de Allariz. Era Quintana. Quintana, efectivamente, falo con Quintana, Quintana, falo co secretario xeral de Comisións Obreiras, co secretario xeral do IXT e con Manolo Rivas. Ben, os dous secretarios xerais dos sindicatos, os dous me din que lles parece ben que o Partido Popular participe. Quintana dime que cree que non debemos participar porque se poden plantexar problemas de enfrontamentos na propia manifestación. Touriño dice que non é partidario e Manolo Rivas pois exactamente o mesmo. Entonces non participamos. Non participo o partido, si participo eu. Eu vou na manifestación, eu, a miña muller e a miña filla. Estamos na manifestación, sin que ninguén nos increpara, ni tuéramos absolutamente ningún problema. Participamos na manifestación, un bo trayecto, sin problema de ningún tipo. E algún compañeiro máis vos o foi na manifestación? Non, fomos nós os tres. Fostes vos os únicos. Exactamente. Ahora que nomeas ese momento de Nunca Máis, como vivistedes vos ese... Bueno, a relación cos nacionalistas históricos, non? E cos antifranquistas históricos, é dicir, Fraga, na súa chegada aquí, estivo obrigado a relacionarse con aqueles que foran o seu azote, xa non digo tanto durante como oposición, digamos, democrática, sino como oposición antifranquista, é dicir, Beiras, non? O contacto con Beiras, como foi para vos ese? Porque no BNG a relación entre Beiras e Fraga, bueno, tamén causou, digamos, debates, non? Sí. Evidentemente, mira, efectivamente, cando Fraga chega a Galicia, Beiras di aquela frase de que en 6 meses terémolo queimado. Beiras fai unha oposición dura, hai debates entre Fraga e Beiras dunha enorme altura, cuidado, que todos recordamos, e ese, digamos, enfrentamento persoal inicial vaise suavizando, hasta tal punto que non intre Beiras lle plantexa a Fraga pois tiren un xantar. Teñen ese xantar, ou unha cea, non sei se foi xantar ou foi unha cea, e a partir de aí pois hai intercambio de cartas que eu teño no meu poder. Cartas que Fraga lle envía a Beiras e que Beiras lle envía a Fraga.
e que Fraga me entrega a min para que eu as conserve, lógicamente, cumprindo co seu mandato, as teño na miña casa. Bueno, pois, eso supuxo un cambio importante con respecto ao que había sido inicialmente a súa relación. Pero eu creo que é público que tuveron pois, esa comida, esa etc. Ese achegamento que se produce porque Beiras se dá conta de que Fraga realmente está en Galicia ao servicio dos intereses de Galicia, e Fraga se dá conta tamén de que Beiras é un intelectual, un político, un intelectual de altura, con independencia de que ten unha ideoloxía distinta da súa. E logo, esta relación, digamos, rómpese como consecuencia do Prestige. É dicir, o Prestige, de alguma maneira, marca, digamos, un antes e un despois das relacións Fraga-Beiras. Bueno, Beiras ten dito en moitas ocasións que para el, digamos, había unha liña vermella, non, que era ser consciente de que estaba falando con un ministro do franquismo. Sí. É dicir, para Beiras, supoño que había unha parte de dificultade, non, en todo iso tamén. Bueno, efectivamente, eu de todas feitas, repito, teño esas cartas que eu nunca farei público, salvo que Beiras me autorizase, é dicir, se Beiras me autorizase, eu, por suposto, as faría públicas, ou as entregaría a él para que las faga públicas, pero aí en esas cartas ponse claramente de manifesto que hai un cambio de posición, digamos, un cambio de posición que se corresponde con un cambio de concepción que un teñen do outro. Que, por suposto, Beiras, que tiña esa idea de Fraga, de que era un ministro franquista, etc., pero chega ao convencemento de que é un exministro franquista, pero que está en Galicia ao servicio dos intereses de Galicia. Vamos a un momento en que perde as eleccións. El entendeu que perdería as eleccións. El, digamos, que viu no vir. E, sobre todo, despois, como viviu el ese momento? Sí, vamos a ver. En principio, non, sempre hai a posibilidade de perder unhas eleccións, pero el tiña un convencemento de que el, en xeral, no partido, pois estábamos convencidos de que podía ter maioría absoluta. De feito, pois faltaronlle 6.000 votos para ter a maioría absoluta, é dicir, con 6.000 votos máis en Vigo, pois Fraga houbera sido sendo presidente. Que acontece? Que desde que el anuncia que vai a ser novamente candidato á presidencia da Xunta no ano 2005, pois, bueno, producen-se uns episodios, de alguma maneira, que, bueno, amosan unha baixada no seu estado de saúde, etc. Recordarás aquel problema no Parlamento cando cae, se desmaia, despois o problema cardíaco, logo na propia campaña, pois, a dificultade para subir nos mítines, para subir ao palco, que hai que axudarlle, etc. Pois todo iso, de alguma maneira, eu supoño que influiu en algúns votantes que consideraban que Fraga pois xa non estaba en condicións de asumir a presidencia outros 4 anos. Eu cuido que se efectivamente houbera ganado as eleccións ganounas, pero se houbera chegado á presidencia, pois probablemente non houbera rematado a legislatura. Eu cuido que eso foi o que realmente tuvo influencia para que Fraga non acadase esos 6.000 votos que lle faltaron para a maioría absoluta. Sí, por iso te quería preguntar tamén, porque, claro, todos asistimos ao proceso da súa vellez, non? Sí. Por veces, incluso case cómicamente, teimou en ocultar, non? Que era unha cousa un pouco extraña, non? E o certo é que probablemente vimos en Galicia o Fraga máis humano, non? Aquel Fraga que choraba, que se emocionaba, non? E que te estás contando que non era só, digamos, unha escenificación pública que tamén facía na intimidade. Evidentemente. Pero ti crees que puido ser tamén que o poder ou esa excesiva exposición pública, non? De unha vida tan dedicada ao espazo público, o convertese en caricatura de si mesmo? Non, eu cuido que non. El, bueno,
lóxicamente, chegado un momento, pois a idade afectalle e trascende a opinión pública ese cambio de personalidade, non? Despois el leva unha decepción moi importante cando el, despois de deixar a Xunta de Galicia, se vai ao Senado, pois el vai ao Senado con unha idea moi clara, unha idea de convertir en realidade un proxecto do que el viña falando pois, desde sempre, que era convertir o Senado en unha auténtica Cámara de Representación Territorial, que efectivamente así dice a Constitución, que é unha Cámara de Representación Territorial, pero na realidade non o é. E esa era a súa idea, convertir o Senado nunha Cámara de Representación Territorial. Non o conqueriu. E entón, eu recordo unha das últimas veces, eu sempre que iba a Madrid, pois iba a facer unha visita, eu tive con ele unha relación moi próxima, e entonces iba a facer unha visita, e recordo que unha das últimas veces que estuve ali, xa non no Senado, na súa casa, pois me dixo que, bueno, pois lógicamente que se iba con esa decepción de non haber convertido o Senado nunha Cámara de Representación Territorial. E, bueno, pois, en fin, eso foi, digamos, a súa gran decepción da súa vida política. E neses anos finais que ti tiveches contacto con ele, estas poucas persoas que mantivo, digamos, un trato con ele ata o final, que sensación che daba? De alivio, de ver cumprido, neste sentido, sí, un pouco de resignación, quizáis, pero máis no plano xeral, que era máis unha especie de Churchill, que el tanto admiraba, no retiro, ou unha especie de Napoleón, ao que tamén admiraba, no exilio. Ti como verías? Eu vexo máis a un Churchill que a un Napoleón, sin lugar de dúbida. El, lógicamente, estaba satisfeito da súa labor en Galicia, do que había feito en Galicia, absolutamente, incluso, pois, a veces, pois, no Senado, pois, tiñamos conversas, a veces, de hasta unha hora, falando destas cousas, me preguntaba, etc. E, bueno, pois, ele estaba satisfeito que había o que había dito cando tomou posesión, dame a impresión de que toda a vida foi unha preparación para isto, pois el estaba, en ese momento estaba convencido de que había conquerido o que realmente había desexado na súa vida, ser presidente dun goberno, e que ese goberno era o goberno de Galicia. Eso, claramente, será a súa gran satisfacción. E, bueno, lóxicamente, pois, estaba moi pendente do que pasaba en Galicia, comentábamos, en fin, como iban as cousas en Galicia, etc. Incluso, pois, durante o goberno bipartito, posterior á súa partida, pois, sempre, claro, era un home que estaba moi enterado porque lía a prensa, todo, en fin, estaba, bueno, pois, comentábamos como iban as cousas, etc. E eu recordo que xa moi preto das eleccións do ano 2009, pois me dixo, e vostede parecelle que se vai a producir un cambio de goberno en Galicia? E eu dixo, pois, é posible, eu cuido que é posible, non? E dixo, pois eu cuido que era necesario. É dicir, ele estaba en esa idea. E, bueno, despois eu, a última carta que Fraga escribiu, teño eu, porque no mes de decembro do ano anterior, el morreu en xaneiro, e no mes de decembro dixo a súa filla, e non lle felicitei as navidades, a palmou. E a filla dixolle, pois, aún estás a tiempo. E entonces doulle unha tarxeta, e mandou unha tarxeta que recibín o día 3 de xaneiro, e que, lóxicamente, conservo como algo, un gran recordo de Manuel Fraga. En galego? En galego, está escrito en galego. Bueno, comigo sempre se dixe a min en galego, non con todos os conselleiros. Había, por exemplo, Pérez Varela falaba máis en castelán, pero con Cuña comigo sempre se dixíanos en galego. O que se dirixía a todos como meu querido amigo, tiña amigos de verdade? Sí, claro que tiña amigos de verdade. Sí. Esa era unha expresión que utilizaba, pues, prácticamente con querido amigo, que eso utilizaba
con moitísima frecuencia, pero sí, claro que tiña amigos de verdade, sin lugar. Ti consideraste amigo de Fraga? Sí, eu considero un amigo de Fraga e síntome moi honrado de haber servido a Galicia ao lado de Fraga. Sí. Pois isto é todo, Xesús, moitísimas grazas, un placer. Moitísimas grazas a vos, é o placer é meu, de verdade, ter esta conversa. Grazas. Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is? Who the fuck is Illy Barney? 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 We wanna know, we need to know, we wanna know. Who the fuck is Illy Barney? We wanna know, we need to know, we wanna know. Who the fuck is Illy Barney?